O texto bíblico de hoxe é João, capítulo 13, versículos de 31 a 35. Jesús está se despedindo dos apóstolos na última ceia e lles dice: Este é meu mandamento, un novo mandamento. Amaivos uns aos outros como eu vos amei. Nisto todos coñecerán que son meus discípulos, si tiverdes amor uns aos outros. Un texto importantísimo. Aquí está resumido o esencial de nosa fe. O que Jesús quer que nos distinga a nós, os cristãos, é o amor. Eu vexo tres aspectos fundamentais neste texto que acabamos de explicar. Primeiro, o distintivo dos cristãos é o amor. Segundo, ese amor ten que ser ao estilo de Jesús, como ele nos amou. Terceiro, ese amor ten que ser mutuo, uns aos outros. Por tanto, non é un amor individualista, é un amor comunitario. Comecemos pelo primeiro aspecto. O que distingue aos cristãos é o amor. Jesús, cuando se está despedindo dos apóstolos, non dis para eles: guarden fielmente miña doutrina. Tamén non dis: façan as obras que eu fiz. O que ele dis é: se amen uns aos outros como eu vos amei. Por tanto, o que debería distinguir aos seguidores de Jesús é o amor. Durante moito tempo, e creo que aínda continuamos, nos preocupamos pela doutrina, pelo depósito da fe, por ser fieis aos ensinamentos de Jesús. Tamén nos preocupamos moito da misión, do facer, das actividades. Porén, esquecemos do esencial, que é o amor. Nos preocupamos moito pela cabeza, ideas, doutrinas, pensamentos, aprendizado. Nos preocupamos moito pela ação, actividades, misión, traballo. Porén, tal vez non damos a importancia que merece ao corazón. O corazón é o esencial de nosa fe, porque é de aí, do corazón, donde brota o amor. E noso mundo ten un déficit de amor. Falta o amor. Há moitas palabras, há moitas actividades, moitas obras, porén, o amor que se vive no mundo é un amor diferente daquele que Jesús nos ensinou. Se identifica ás veces o amor no mundo con un intercambio. Eu te dou para depois receber de você. E existe tamén un amor selectivo. Se ama a aquelas persoas máis próximas, amigos, familiares, porén non é un amor universal. O que nos ensina Jesús é un amor diferente. Un amor que non é intereseiro, que non busca receber, é un amor que se doa, como ele, que foi capaz de doar até súa propia vida. E o amor que Jesús nos ensina é un amor universal, non selectivo, non só aos máis próximos, mas a todos. Vos se topa con este modo de amar de Jesús? E outra característica que Jesús nos fala do amor é que debe ser mutuo. Amaivos uns aos outros. Si ya unha persoa que ama sozinha, dunha maneira individualista, ya chama a atención. Por qué? Porque o amor sempre é atraente. Imagine unha comunidade que ama. Si unha persoa ya atrai pelo seu amor, seu xeito de amar, máis atrai aínda unha comunidade. Se imaginan unha paroquia, Onde prevalece o amor, onde existe amor. Se imagina nunha familia que ten entre eles un amor verdadeiro, auténtico, gratuito, o amor que Jesús nos ensinou. Nosa Igrexa está chamada a viver este tipo de amor. As primeiras comunidades cristás se destacaban por iso. Ollan como eles se aman, dicían. E iso era moito atractivo, atraía as persoas. Nós tamén debemos atrair para a nosa Igrexa as persoas precisamente pelo noso amor, ese amor mutuo. Un amor onde ninguén tenta prevalecer sobre o outro, un amor que respeita, un amor entre iguais, amor que aceita o outro como ele é, que o acolle, un amor gratuito e desinteresado. Para que possamos viver en comunidade ese amor, cada un ten que facer seu propio camiño. Hoxe eu te convido a você se preguntar: onde estou neste camiño do amor? En este compromiso de viver o amor? Ya sou consciente de que o amor é o esencial do cristianismo? Eu teño o amor como obxectivo de miña vida? Ese é o primeiro paso. Depois se pode preguntar: e meu amor, como é? É un amor intereseiro? Dou para receber? Ou un amor gratuito? Non busco recompensa. E outra característica que você pode se preguntar tamén: e eu amo só as persoas máis próximas, familiares e amigos, o meu amor é máis universal, a todos, sen excluir ninguén? Hoxe eu te convido a entrar nesta escola de Jesús, a amar como Jesús nos ensinou. Unha vida centrada no amor vale a pena. Que você teña un feliz día, Deus te abençoe.